Ola a todas, a todos. Este vai ser un vídeo un bocado diferente, non vai facer parte da parte dos topónimos que estábamos a facer entre o Cristian Barbosa e máis eu, mas vai ser un vídeo en que vou falar sobre algúns dos grupos de música galegos que están agora mesmo funcionando e outros que xa non o están. Pois tiven unha pregunta por aquí, un comentario que me pedía unha das persoas que seguía o canal que por favor que dese aí pois algúns exemplos de música galega, de variedade de música, non? De varios xéneros musicais, etc. Entón a miña idea principalmente foi pegar aquí dunha listaxe de canzóns que teño de cando o meu blog de Tumblr tiña música, que agora xa non ten, pois unha listaxe de artistas e de canzóns que máis ou menos vos tentarei ir comentando agora. Porei na descripción do vídeo esta listaxe para que cualquier persoa que quiser botar un ollo pois que teña esa referencia, non? Como digo, isto foi unha cousa que fui xuntando co pasar dos anos. Poderíanse por moitos máis artistas, supoño, mas isto é por dar un exemplo que teñan pois, unha idea, non? De música daqui. Ben, pois vou comezar por un grupo mítico, que é o dos Diplomáticos de Monte Alto, e para evitar problemas de copyright e demais, vou evitar por esta música e só falar un bocado pois, que tipo de música é e tal, algo bastante rápido, sinxelo, non quero tampouco facer un vídeo super longo. Entón, Diplomáticos de Monte Alto é un grupo de música rock que ten influencias pois, tamén de outros xéneros musicais, ten pois, desde algo folk, porque tamén hai un uso de gaitas e de instrumentos tradicionais, tamén há pois, influencias do ska, punk e este tipo de músicas. Para termos unha idea tamén dun dado interesante é que pois esta canción e máis algunha deles aparecía nun programa de televisión que se chama o Xabarín Clube, que aparecía na televisión de Galiza, e que pois tiña música bastante boa. Na miña época pois aparecían canzóns como esta, non? Dos Diplomáticos de Monte Alto, que pois, especificamente gaiteiro, teñen moitísimas outras bonísimas. Isto é só por pôr algún exemplo. Seguro que por aquí xa van sair varias, porque teño algúns grupos con varias canzóns aquí, mas é para ter unha idea. Logo, Fiena Roca, que sería xa un grupo de tipo folk. Bueno, esta é unha canzón Quer que lle quer, que pois pareceme bastante boa no seu día, entón coloqueina aquí nesta listaxe de reprodución e reparemos nese quer que non se contempla na norma da Real Academia Galega. Quer que lle quer. Ben, Lama Tumbá, este é un grupo moito bon tamén, que ten varias canzóns con estilos diferentes, ten de aí, pois, aquí, por exemplo, isto, pois, Non chores máis, que sería como unha versión de No Woman No Cry, versión galega, de La Matumbá, e teñen versións tamén de AC/DC, e algunhas outras. Tamén teñen canzóns propias, de tipos varios, teñen cumbias, teñen moitas canzóns de moitos tipos. Unha das máis, por lo menos, das que eu penso que son máis relevantes tamén é a de Licor Café, que non foi de festa con esa canzón. Licor do negro café, que me tumbas que me matas, non? Que me deitas. Ben, logo, Now, un referente da música rock, que até a pouco estaban en funcionamento, agora xa non están, igual que tamén non están os Diplomáticos e moitos outros. A persoa que teña interese que faga pesquisa e vai vendo tamén pois se están en activo ou non estes grupos, porque, como digo, non quero tampouco facer un vídeo super longo.
como dicía Nao, un grupo de música moito bon, de música rock. Eu fun varios dos concertos deles, algún na Capitol, que é un lugar onde se fan concertos en Santiago de Compostela, unha sala de concertos. Que dicer, pois de Nao, tamén foi un músico, unha música deles bastante relevante, teñen colaboracións con outras bandas de música, como Banda Basotti, por pôr un exemplo, teñen con máis xente. Non sei que vos dicer, tendes de ouvilos, é necesario, é obrigatorio. Son moito bons. Eu gosto moito e aínda teño aí polo Facebook a Xasper, ou como lle queirades, non sei como pronuncia normalmente o nome, non? Xasper, con Xota ao comezo, que é o cantante, que é profesor de música, se mal non lembro. Teño aínda polo Facebook, aínda falei a pouco con el, unha cuestión que non ten a ver moito con isto. Pois, botade un ollo porque teñen unhas cancións xeniais e, sobre todo, destacaría deles, porque teño que destacalo, a cualidade lingüística que teñen. Normalmente as súas cancións están moito por cima da media da música galega. Teñen un cuidado moito bon da lingua. E iso é unha cousa tamén que me impactou, non? E que tamén me fixo que gostase ainda máis deles, se se pode. Ben, SES, outra figura imposible de eludir, esta cantora, esta é unha das miñas cancións favoritas, Milonga de aquí, que esta tamén é filóloga tamén, ten unhas cancións moito boas. Se mal non lembro, estudou na mesma facultade que estudei, na Universidade da Coruña. Ten varias influencias diferentes tamén, non? Ten música así máis rock, máis, non sei, blues, máis deste tipo. Logo, pois, ten outras cousas un bocado diferentes. Há que ouvir esa música, é necesario. É outro dos necesarios da nosa música. SES. Ben, e logo temos por aquí Dios que te criou. Tamén aparece pois esta canción Entre dous, non? Dios que te criou é Ruxe Ruxe. Non sei se nas outras vedes por aquí Nao, está tamén con García MC. García MC é un veciño meu da rúa, mora un pouco máis para cima aquí, e o grupo Dios que te criou pois é un grupo de rap que son varios cantores diferentes. Entre eles está García MC, como aparecía xa na canción anterior, non? Porque García ten disco por individual, tamén outro do grupo, outro compañeiro del, Socran, tamén ten algún traballo pola súa conta, non? Etcétera. E aquí temos pois unha versión, non? Dios que te criou é Ruxe Ruxe, a mítica canción Sempre Adiante. Esta é a miña versión favorita, ouvina unha chea de veces e recoméndovola, así que xa lle podedes botar un ollo aí esta canción Sempre Adiante. Ruxe Ruxe logo comentarei un bocado máis para baixo tamén. Medo me dá, foi un grupo tamén así bastante divertido, música rock así que chama moito a atención tamén a forma en que se vesten nos concertos, non? Que a mí lembra-me un bocado isto do glam rock e algunhas cousas destas, non? Que se vesten de formas moi chamativas. Gostei tamén da canción esta. Quero ver como te rís. Logo, temos por aquí máis cancións de Nao, Heróis da Resistencia. Aquí temos unha colaboración de Dios que te criou con Quen Pallou, que é un grupo así de folk bastante bon, gostaba moito del, penso que xa non está en activo. Berrogueto, novamente folk, e non é por acaso que haxa tanto de folk por aquí por medio, porque non é porque sexa algo super tradicional, que tamén temos moita música folk na Galiza, mas é porque tamén estive nun grupo de música folk há moitos anos, e entón, pois, cando comecei a facer esta listaxe, pois, ouvía moitísimo máis este tipo de música. Entón, por iso coloco por aquí tanto grupo destes. La Tarrancha,
Guillermo Ignacio Costa, que empallou novamente, grupo folk. Aquí temos Machina, un grupo así rock máis duro, non? Aquí podedes ver unha palabra que penso que en toda a lusofonía poderedes comprender perfectamente, non? Fódase, só que está escrita castellano. Xa aproveito para falar de cousas lingüísticas ao mesmo tempo que falo dos grupos. Aquí está de novo García MC, do grupo Dios que te crío, Rúa Abaixo, Rúa Arriba, Rúa Abaixo, un álbum bastante interesante, con influencias de música cubana e demais. Eu gosto tamén especialmente esta música. Logo, de novo, La Matumbá, que xa teño comentado antes, que empallou, Nao de novo, Dios que te crío, o mitiquísimo grupo Luar na Lubre, penso que é un dos grupos máis internacionais galegos de música folk, que todo o mundo coñece, por lo menos na Galiza, acho que non hai ninguén que non coñeza Luar na Lubre. Que empallou de novo. Aquí temos Aerolíneas Federais, que aparecía tamén esta canción no programa que comentei ao comezo, non? Do Xabarín Clube, que me parece que foi un programa que marcou moitísimo e que axudou moito coa lingua galega. Infelizmente agora está bastante en decadencia, por iso están con algúns protestos e algunha cousa por aí para tentar recuperarmos esa forza que tiña o Xabarín Clube daquela. A Kenya, grupo mítico, música máis tipo tradicional, Luar na Lubre de novo, o do Futbolín, aquí estamos outra vez cos de Monte Alto, Rebelión do Inframundo, grupo tamén necesario, este está en activo, e obrigado por iso, porque penso que é un grupo bastante potente. Rebelión do Inframundo, este, como podes ver, acaba en M, as influencias do reintegracionismo galego aí, no tema do grupo, tamén alguna matumbá tamén, hai algunha cousa por aí interesante que podría ser comentada. Gosto moito deste grupo, é un grupo de música rap de Ponteareas. Gosto en xeral de toda a música, é máis tipo hardcore, máis duro, non é tanto como Dios que te crío, aínda que Dios que te crío xa é un grupo con moitísimo percurso, que teñen moitos discos. Un dos que gostei especialmente foi de Humanose, porque comenta casos, por exemplo, do fracaso escolar e como lle afecta a escolarización a algúns alumnos e alumnas, como pode ser de negativa, non? Tanto nos casos en que o alumno é moito bon, por ser moito bon, ou nos casos en que non se dan tamén as cousas. É necesario botarlle un ollo ás cancións de Dios que te crío, porque, aínda que a corrección lingüística poderíase traballar un chisquiño máis, as letras en xeral están moito pensadas, están genial, teñen un traballo impresionante por detrás. Entón, eu recomendo, obviamente, non só por ser veciños de aquí, senón porque vale a pena a súa música. Logo temos por aquí Falperris, conto da Becha, que estou alongando moito, mas non me vou deter moitísimo, senón non acabamos. Se non lembro mal, Falperris rock tamén, combinado con outras influencias, Tiro na Testa, este rock, punk, así, unha mistura, Rebelión do Inframundo de novo, que teñen tamén moita música hardcore, tamén moita protesta social aí, na súa música. Motor Perkins, novamente, pois rock tamén misturado con outras influencias musicais. Non podían faltar Luz Casal, Carlos Núñez, pois sobre todo Carlos Núñez penso que o debe coñecer todo o mundo, non? E aquí neste caso especial Negra Sombra, que é un poema de Rosalía de Castro, que está musicado, que penso que é unha das versións máis lindas. Acción Galega, de Nao, referencia ao mítico poema de Cabanillas.
os papaqueixos tamén. Xa ten un tempo isto, mas acho que é das cousas que hai que coñecer, non há outra. Fai un sol de carallo, canzón do grupo Resentidos. Temos por aquí por casa o vinil, que tamén é unha cousa mítica, mitiquísima. Ruxe Ruxe aquí de novo, ese rock combinado tamén con instrumentos tradicionais galegos, un grupo que aínda está en andamento, podedes buscalos por Instagram, que tamén andan por ali, supoño como moitos destes grupos que aínda están en activo, mas coincidiu outro día que eu a pouco que teño Instagram desa, entón coincidiume de que me chegou unha petición de amizade deles ou algo disso, e desde entón pois vexo as publicacións e sei que están funcionando. Malvela, grupo así tipo folk tamén, mítica canción do Pirim Pim Pim. Esta tocábamos nós unha versión dela no grupo en que estive eu, en Xouxe de Folk. Teu nome por mar e terra, isto se non lembro mal é unha colaboración entre varios artistas diferentes. A ver se carrega isto, si. O teu nome por mar e terra. Gostei moito desta canción, desta música. Tendes por aquí. Ben, si. Música Guadí Galego, que é unha cantora moito coñecida, galega. Há pouco penso que saiu un artigo dela, unha entrevista que lle fixeran no Portal Galego da Lingua, moito interesante, no PXL. Xavier Díaz, Guillermo Fernández, Xosé Luis Romero, letra de Carlos Rivero Troncoso. Ben, Pepe Bamonde, mitiquísimo, por aí tendes. Nas Mariñas temos aquí, onde has de ir a erva. Mermelicón é un grupo de música medieval, podemos dicer, non? Unha tentativa de música medieval, para quen goste deste tipo de cousas, pois Mermelicón, botadelle un ollo, ale a Jack Taes, que tiña unha cantora que era de Lugo, da Mariña, se mal non lembro, prima dun colega meu, de Anxo. Ben, nós, por aquí, isto é unha combinación entre Nao, o grupo Nao que tiña comentado antes, mais está Mini, tamén un cantor moito famoso, que penso que xa comentei tamén un grupo en que estaba el por aí, Xenderal, que é como unha mistura aí de música electrónica, reggae, non sei como chamalle exactamente o asunto. Non pensedes que agora eu son aquí tamén un especialista en música, mas é por dar unhas ideas así moito básicas. Super 8, outro grupo que naceu na Vila de Ordes, que é tamén así de punk, rock, bastante bon. Caxade, tamén é un grupo de música, eu non sei se chamar folk, experimental, non sei, é unha cousa diferente. Gostei moito deste grupo, tamén pola cualidade lingüística, ademais, e a música é genial, tamén, gosto moito da súa música. Rebelión de Fermundo, Luana Lubre de novo, Herdeiros da Cruz, este é tamén un clásico, dos clásicos, aparecían tamén no Xabarín Clube, a mítica de Que Gallo é, Non quero nada de ti, teñen unha chea de canzóns impresionante, unha trayectoria impresionante. E tamén temos aí o Toñito de Poi, non? Que estaba no grupo e que logo fixo por independente tamén a súa propia música, que ten que aparecer logo posteriormente a banda de Poi, onde estaba el. Penso que aquí non teño ningún exemplo desta música, mas deixo por aquí tamén falado, polo menos. Moi boa a súa música. Logo Escándalo, XZ, que é un grupo de, pois como xa di o propio nome, ska. Esta é unha colaboración con Rebelión de Inframundo. Ambos os grupos son de Ponteareas. Gostei especialmente desta canción, parece unha obra de arte, abrindo camiño.
botadelle un ollo. Penso que Escándalo xa non está en funcionamento, non está en andamento o grupo, mas teñen unha música moito boa. Poetarras, unha cousa impresionante, as letras de Poetarras, que son satíricas, un traballo bastante bastante potente, moito divertido. Bardo de Ceste, penso que era de rap tamén, Fera me atinxa, Guadi Galego, que xa tiña comentado antes na colaboración aquela que había, moito boa cantora Guadi Galego, chea de vida, canzón bastante inspiradora. Rebelión de Inframundo, de novo, varias veces. M.J. Pérez, artista tamén, que está aí agora funcionando, e que está pois dando concertos, está facendo unha xira, foi por Portugal tamén, e este Vai embora é o disco en que pois utiliza a variante portuguesa da nosa lingua, se mal non lembro ten parte de familia Portugal, parte galega, entón pois ten esa facilidade que deberíamos ter todos se o ensino fose como é debido aquí na Galiza, e está moito ben, unha cantora moito boa, moito nova e con un futuro brillante por diante, e convido-vos a que lle botedes un ollo á súa música, non só este disco, senón os outros que ten na variedade galega. Ben, Milez, de Bruma e Salitre, este é de metal misturado, folk metal, non sei como chamarlle o asunto, non sei se Viking metal, poderíamos aí falar de diversas posibilidades para chamar a iso. Moito bons, botadelles un ollo se podedes. Son da Rúa, outro de rap, máis novos eles, mas entrando fortemente, con moitas canzóns incríveis, non? Como esta, Éxodo, e é con Navia Rivas. Éxodo, unha canzón impresionante, gostei moito dela. Rebelión do Inframundo, de aquí da Ría, outro grupo xenial, absolutamente xenial, botade un ollo, aquí tenes a canzón Terra. Vicky Polar xa é un grupo xa extinto, que era de rock, metal, unha cousa así, unha mistura, non? máis tipo metal, eu penso é algo un pouco máis, bueno, depende, non sei, é que vinos tamén hai tempo en directo e non sei, non lembro moi ben, mas esta é así como metal e ten algunhas partes máis lentas, mas está ben, gostei. Censor, grupo outra vez de rock. Pauliña, outra cantora que debes de botarlle un ollo por aí. Broa, con colaboración de Nao, dádelle un ollo. Este é un pouco máis no camiño ese da música de Nao, de Broa. Teño unha así, esta canción ten moito dese, como digamos en inglés, dese feeling, non? Decor societario, xa indica punk folk, mistura aí. Chícharo psicótico, algo así electrónico. Bayuca tamén, mistura un electrónico. Leo e a Reme Cajoná, que foi variando aí un pouco de nome, non? No seu traballo podedes botar un ollo nos televisión, que aparece unha entrevista que lle fixeran a Leo, que é profesor tamén, e que é unha música moito potente de protesto social, sobre todo, pois, no que falábamos moitas veces neste canal, non? Desa sustitución lingüística, demais, aquí tedes un claro exemplo, eu nunca seré yo, non? Que é unha mistura aí de linguas queixándose de, pois, iso, a sustitución lingüística e un pouco a reivindicación da identidade propia nosa, galega. Tanxugueiras, outro grupo que está de actualidade absoluta e total, que debedes ver, xa non vos vou dar ningunha pista, tedes de ir de cabeza e entrar a ver a música deste grupo, destas cantoras, é magnífico. E ao lado xa a Banda da Loba, que tamén é un grupo moito interesante, que ten, que non podo falar moito porque está a miña prima nese grupo, non? Se non van dicer que estou aquí dándolle preferencia,
o grupo por cima dos outros, non pode ser. Botade un ollo, Banda do Loba, teñen así un estilo propio xa bastante ben definido, participaron no concurso de Musicando Carballo Calero, que chegaran aí nos lugares da final, e non conseguiran chegar ao final de todo, mas un traballo tamén moito bon. E nada máis, non vou alongar máis este vídeo porque xa foi bastante longo. Espero que o compañeiro que pediu pois que dese unha información sobre a música galega, o compañeiro penso que é do Brasil, pois para que teña unha idea para todos os que sexan do Brasil, de Portugal, ou mesmo de persoas galegas que non estexan pois moito centradas en música galega, que lles interese ver o que había e o que hai agora mesmo. E nada máis, grande abrazo a todas e a todos e vémonos no próximo vídeo que a ser sobre toponimia galega e que subirei dentro de pois 2 ou 3 días máis ou menos, porque a miña forma de editar, eu non son ningún especialista en edición, cústame bastante, tardo bastante en facer as cousas e este portátil tamén non é moito rápido, entón hai que ter paciencia. Veña, un abrazo.